Eu son Beatriz, vivo aquí en unha aldeiña de Castro Caldelas, na Ribeira Sacra. Cultivo cogumelos en troncos de castiñeiro e de carballo, de forma ecolóxica, cultivo xitake, que é un hongo originario de Asia, pero que se leva cultivando en Galicia desde fai moitísimos anos, que era algo que me permitía facer un cultivo agrícola en unha superficie moi pequeniña. Din, que é un dos cultivos máis antigos da humanidade. É algo que se cultiva dende miles de anos. Eu son bioquímica. Cando acabei a carreira, empecé a estudiar os efectos terapéuticos dos fungos. É dicir, o uso dos fungos con fines terapéuticos para facer complementos alimenticios. O que son os cogumelos son inmunomoduladores. É dicir, actúan sobre o sistema inmunolóxico, sobre o organismo, estimulando ou modulando o sistema inmunolóxico. Que fai eso? Que o noso corpo se poda enfrentar mellor a patoloxías. Elexir o xitake, non elexir outro cogumelo, ten que ver un pouco coa viabilidade. Tiña que ser algo de moita calidad que con un pouquiño fora viable, é dicir, con superficies pequeniñas ou con cultivos máis ou menos pequenos, fora viable. Na meseta española non poderían cultivar xitake, por eso farían en naves ou en invernaderos, digamos de maneira intensiva. Se fan cultivos intensivos, e isto non é un cultivo intensivo. É un cultivo extensivo, é dicir, en vez de cultivarse en palla, onde ti podes metelos en un invernadeiro e controlar a humedade, a temperatura, ademais, nos o que facemos é cultivalo en troncos, a aire libre, e dependemos totalmente da climatoloxía. Cando hai, hai, e cando non hai, non hai. Eu teño un fungo que se chama xitake, e voulle dando de comer. Primeiro lle dou grao, porque é pequeniño, e se vai alimentando dese grao. E iso que ven en bolsas, que é micelio comendo grao, chamámoslle micelio, micelio en grao. Entón, ese micelio, xa, cando se está comendo o grao, despois doulle de comer outra cousa. É como pasar de darlle o bibi a darlle outro alimento. No? E ese outro alimento serían os troncos. Entón, eu meto ese fungo, ese grao envolto en fungo, en eses buratiños que fago nos troncos para que pase a comer madeira en vez de grao. Ten que ser unha madeira dura, como a do carballo ou como a do castiñeiro. E despois ten que ser unha madeira respetuosa con medio ambiente, non podes acabar con un bosque. E canto máis cerca de aquí, mellor. Os nosos clientes son principalmente consumidores finales porque nos buscamos ese cliente. Como somos productores pequeniños, temos finca pequeniña, dependemos da climatoloxía, debido a todos esos factores somos o peor proveedor do mundo. Tamén é certo que hai restaurantes que buscan alimentos de calidad, cultivados de maneira ecolóxica, totalmente tradicional, non lles importa que non o haya sempre, collen o cando hai, entón temos esos restaurantes con paciencia e algunha frutería. Moitas veces queremos comer san e buscamos cousas ecolóxicas que veñen igual de outra parte do planeta e que eso xa por definición deixa un pouco de ser ecolóxico. Entón a xente xa está un pouco escapando do puramente ecolóxico para centrarse un pouco no local. No local que non só é ecolóxico, sino que fomenta a vida no rural. As caixas saen e viaxan, levo as a donde tal, pero intento que a maioría dos clientes sexan da Ribeira Sacra. Unha gastronomía de calidade, un turismo de calidade, fora de aglomeracións, que non ten nada que ver co turismo de sol e praia, que é un turista que busca unha experiencia un pouco máis alá, busca unhos viños un pouco máis especiais, unhos alimentos especiais, unhos sitios especiais, e penso que é o que temos aquí, non? Pequenos recunchos e pequenos alimentos ou pequenas formas ou cultivos ou viños, pois persoais, especiais e diferentes.